Bueno, non no nivel de traballo, non? Aí non tiñamos ningunha queixa co equipo, creo que xa o comentei en varias ocasións, sino, bueno, un pouco no quitarse ese peso de encima de cortar, non? A mala dinámica, porque, bueno, esa primeira vitoria sempre sirve para cortar esa, bueno, mala xeira que levábamos e agora o que pensamos é enlazar máis partidos gañados, sumar máis puntos, non, avanzar. O principal era cortala, é verdade que o equipo traballaba ben igual, un pouco máis de alegría, é lóxico, porque é como sacarse un pequeno peso de encima, pero hai que pensar en enlazar máis vitorias. A verdade que estamos todos ben, non? Recuperamos a Pedrosa, que tuvo esas molestias a semana pasada, xa o Ullo está adestrando con total normalidade, como un máis co grupo, bueno, recuperamos a Garrido, que ven tamén da sanción, non? Así que estamos todos ben. Garrido xa estaba adestrando con normalidade, era un tema de sanción, bueno, adestrou estas semanas con normalidade. Pedrosa nos preocupaba un poquinho máis, pero a evolución foi moi boa, xa está co grupo, así que, bueno, pues estamos todos para este domingo, salvo que o sábado pola mañán pase algo, pero en principio estamos todos. Sí, bueno, as vitorias é o que che dan, non? Primeiro a tranquilidade para afrontar o partido da casa, segundo a confianza, tamén por como foi a vitoria do domingo pasado, e agora saber que necesitamos enlazar outra, non? Porque sabémoslo todos que aquí, pois enlazando 2 ou 3 vitorias, o salto na clasificación é importante, non te ves tan afundido como estábamos. Eu creo que, bueno, que é moi importante para nós, e sobre todo nas Eiroas, non? Onde levamos estas últimas derrotas, e que, bueno, hai que cambiar ese signo sí ou sí. Bueno, hasta ahora fomos con moita cautela con él, non queríamos precipitar para nada a volta, nin siquiera para os adestramentos co grupo. Bueno, ahora xa adestra como máis, falta pois ir metendo un pouco na dinámica de partidos, que vaya sumando minutos, vamos a ver cando empeza a entrar e, sobre todo, bueno, encontrar ese momento bo tanto para o equipo como para él, non? Pero, bueno, sabemos que necesitamos que vaya xogando minutos, que un futbolista para nós que sempre é moi importante, sin precipitarnos, pero xa necesitamos que vaya entrando, sobre todo necesita él, non? Por ese ritmo de xogo. É un derbi que sempre creo que son moi nivelados, moi disputados, non? Con 2 equipos que se coñecen, eu creo que ben. O ano pasado nos recordo que no primeiro partido de ida sufrimos moito en San Lázaro na primeira parte, despois estuvemos mellor e fomos capaces de empatar. Aquí creo que fomos moi superiores no primeiro tempo e despois sufrimos no partido despois de irnos 3-0. Bueno, momentos bons e malos para os 2 equipos dentro dos partidos, que son os que hai que saber xestionar, non? Cando estés en ese momento bo, que podas facer daño ao rival, pois hai que aproveitalo, e tamén saber sufrir e saber agarrarse ao partido cando, bueno, haxa momentos no que o rival este mellor que a ti, pero son esos partidos nos que dentro dun partido hai varios, non? Que non empezan e terminan da mesma maneira, que hai momentos para os 2 equipos, bueno, que hai que saber leelos nos partidos e disputalos, non? Un derbi é sempre bonito, non? Recibir ao Compos en as Eiroas, que, bueno, todos sabemos que é un dos equipos que sempre está chamado a gastar, bueno, pois por historia, por presupuesto, por todo, non? Está chamado a estar nos primeiros clasificados, bueno, sempre un aliciente máis para nós poder competir con este tipo de equipos. Un equipo que, bueno, como dixen antes, está feito para estar xogando playoff, non? Escoitaba estes días que o seu objetivo é o ascenso. Bueno, é un equipo que necesita puntuar de 3 en 3, non? Cando queres estar arriba, pois con máis asiduidade, é normal, ahora leva 3 xornadas sin gañar e vendrá con esa intención, non? Porque, bueno, é un equipo que non lle vale moito máis xa que as vitorias, non? Se quere meterse entre os 4 primeiros ou entre os 5 primeiros. É un equipo que vai encontrando pouco a pouco a súa idea, non? É un equipo que empezou xogando con línea de 4, últimamente o está facendo con 5 atrás. É un equipo, bueno, que a mellor non é tan combinativo como outras tempadas, non? Un equipo que quería a mellor dominarte máis co balón, era un equipo que é capaz de contraatacar, un equipo un pouco máis directo no inicio. Hai bastantes cambios no que é a nivel de fútbol de unha temporada a outra, pero un equipo que busca ser máis sólido a nivel defensivo. Repito que está un pouco encontrando aí ou buscando esa idea definitiva que lle faga progresar de verdade na clasificación. Ten futbolistas que fichou futbolistas de experiencia dentro da categoría,
e mezclado, bueno, pues, con esa cesión de Darío, que é un futbolista que eu conozco ben, que lle está dando pues, moita fortaleza no plano ofensivo, un futbolista de envergadura, pero que ten tamén moita calidad e velocidade, bueno, que está facendo gol, un pouco aí o expoñente a nivel ofensivo, e por detrás con esa mezcla, non, de futbolistas que xa estaban, pues, como Jordán, como Beltrán, como Antas, con novas incorporacións, non? Como, bueno, pues, como ser Mario ou Elliot, bueno, ten unha mezcla aí, o Damián atrás, ten unha mezcla interesante do que tiña, máis as novedades, non? Sí, bueno, Cano non o vou a descubrir eu, ou sí, non? Que eu entrenei, non sei se son 5 ou 6 tempadas, non? Que estuvo tamén aquí, creo que 4 tempadas, que un futbolista de momentos moi importantes do club, de momentos tamén moi importantes comigo como adestrador, bueno, que creo que un momento que había que buscar un cambio, era o que era bo para ele, bo para min, levábamos moitas tempadas xuntos, pero para min é un dos futbolistas aos que personalmente lles teño máis cariño de todos os que adestrei, non? Con eso creo que digo todo, que ahora, bueno, non está participando moito nestes últimos partidos na Compostela, pero sabemos que si participa aquí, pois que esa motivación que sempre ten e que é capaz de un futbolista capaz de resolver partidos, de que ten moito gol, bueno, esperemos que aquí o controlemos ben si xoga, non? Bueno, moitas veces vai unido, non? É dicir, o nivel de exigencia que eu tiña con Cano sempre foi altísimo, pero, repito, a nivel personal, pois non sei cantos futbolistas adestraría, pero é dos que máis cariño eu teño a nivel personal seguro, non? Porque sei que é un gran tipo, a mí eu sempre teve momentos tensos con él tamén, porque lle exixía, porque lle apretaba, pero creo que non lle foi nada mal tampouco conmigo, nin a min con él, e sempre queda, sobre todo, o respeto personal, non? Que é o máis importante dentro do fútbol. O tema vistoso no fútbol é complicado de analizar, non? A mí me gustarán unhas cousas, a Fabiano outras, ou a veces as que che gustan non eres capaz de implementalas, bueno, tetes que adaptar, en outras non, pero sí que creo que para o espectador vai a ser un partido bonito dentro da categoría, non? Un pouco por todos esos alicientes que comentábamos de futbolistas, de equipos que se conocen, bueno, non hai moita distancia de Carballo a Santiago, igual o horario ás 7 da tarde, polo tema de ser televisado, pode, bueno, que facer que non se acerque a mellor tanta xente, ou sí, nunca sabes moi ben isto, pero creo que vai a ser un partido, como foi o do ano pasado, os dous que disputamos con eles, bonitos, disputados, atractivos dentro da categoría. Sí, a ver, para nós enlazar ahora xa a segunda vitoria consecutiva, creo que ten moito valor, máis todavía por ser como locales, onde últimamente creo que disputando ben os partidos, pois estamos perdendo, non? Os dous últimos. Creo que temos que olvidarnos de ese momento que vivimos, bueno, pues último mes, pensar en positivo, en que somos capaces de facer pues partidos como fixemos outro día cando estábamos prácticamente contra as cordas con 2-0 no segundo tempo, e sobre todo pensar que na casa estamos facendo as cousas millor, creo eu, dos puntos que temos, non? Esa é a confianza que eu quero que teña o equipo, que confíe en xogar como local, en xogar co seu público e, bueno, brindar outra vitoria á afición, non? Que creo que desde Avilés na veu e ten que ver outra. Canto antes mellor, ademais.